a Xunta activa unha liña de subvencións dirixida a potenciar o audiovisual galego. O Consello da Xunta tamén apoia cinco novos proxectos de infraestructuras compartidas e centros digitais. Esta maña desenvolveuse en Santiago un novo Consello da Xunta. O Goberno Galego en Funcións aprobou unha serie de proxectos logo do seu debate, un deles tratase dunha liña de axudas dirixida a audiovisual galego. Convocamos para este ano 2024 unha línea para a organización de laboratorios, incubadoras e residencias audiovisuais en Galicia. Para que? Pois para seguir formando e asesorando tanto no proceso de creación audiovisual como eh, no desenvolvemento de proxetos a súa difusión eh, de cinema e de televisión. Eh, queremos que sexan proxetos sólidos, de calidade, que siga esta pusanza e, polo tanto, diriximos estas axudas, 200.000 euros, eh, a entidades privadas que o que teñen que ter experiencia celebrando eh, lo menos unha eh, con, con tera anterior unha residencia, unha incubadora eh, para potenciar a producción audiovisual As bases establecen unha porcentaxe de axuda dato 80% do orzamento subvencionable cun cu límite de 50.000 euros por encontro. O Goberno Autonómico tamén apoiará o desenvolvemento de cinco novos proxectos de infraestructuras de uso aberto e compartido o abeiro das liñas de axudas para centros de fabricación avanzada e de centros digitais. Un deles sería un centro de producción audiovisual avanzada ubicado na cidade de Stig da Coruña, con estudios de rodase e servicios de última seración audiovisual a disposición de todos os Eh, que se adiquen ao sector audiovisual con independencia do seu tamaño. Tamén na cidade de un laboratorio para demostración e lanzamento de produtos relacionados con inteligencia artificial, moi demandado por pequenas empresas que queren facer probas e necesitan estas infraestructuras. Tamén estes dous, estos dous perdón, serían na cidade de da Coruña. O terceiro sería un centro en Vigo para realizar probas de certificación e desenvolvemento de satélites nunha contorna similar ao espazo o primeiro punto neutro de conectividade en Galicia para promover a digitalización no rural e nas pemes e tamén un centro digital de monitorización, produción remota e análise de vídeo, proxectos nos que se prevé investir 10 millóns de euros dos cales oito serán aportados pola xunta.